Durante o verán, a poboación dos concellos máis turísticos multiplícase cun importante impacto económico, pero tamén con novos retos para os servizos e para o día a día da veciñanza. Comprobámoslo en Miño. Miño é un deses lugares aos que sempre queres regresar. Viñemos cando a pandemia, gustounos moito a zona e desde aquela vemos todos os anos. Dese autopista aquí ao lado, a praia, dese moitas zonas verdes, jolines, que tes todo. El entorno es muy bonito, el paisaje te embruja, la playa es maravillosa y luego la gente son muy abierta y muy hospitalaria. É o destino habitual de vacacións para moitas familias que teñen aquí unha segunda residencia e que contribúen a multiplicar no verán unha poboación que o resto do ano apenas supera os 7.000 habitantes. Triplícase isto de xente, iso é o que pasa. Agosto comezou cunha ocupación hostaleira próxima ao 100%. Nos estamos completos e temos cheo toda a semana hasta fin de semana, ata o día do eclipse, está todo cheo. E as expectativas son boas. Aquí o mes de agosto sempre, e ademais se acompaña o tempo, pois ainda mellor. Casas e hotéis completos que traen consigo algúns contratempos no día a día da vila. O maior problema é o mellor esperar un pouco máis no súper, pero sobre todo aparcar. Reforzamos a plantilla porque non somos nin a mitad en inverno. Hai moito aumento de traballo, igual pasamos de 10 carros de mercancía a 30 e pico, fruta pasa o mesmo. Teño que vir ao súper e xa non vou aquí ao súper, que vou a Betanzos ou vou a Ferrol directamente. Porque outro día vin aquí, quería vir a Gadis e tuve que dar polo menos 6 voltas para aparcar arriba de todo, que para levar a compra. Pero bueno, hai que aceptar esas cousas, a xente sale normal. Son inconvenientes que en Miño en xeral aceptan cun sorriso, sabedores da importancia do turismo na comarca e de que en setembro volverán recuperar a calma.